Hai tesouros valiosos que se esconden en cofres humildes, e é así como te podes chegar a enterar de que en Galicia hai tiburóns azules, pero tamén os hai grises, de que hai lombrijantes enormes que quen os colle os devolve ao mar cando están en veda, que hai carabelas portuguesas que pican e miles de millóns de pateiriños. Tamén que choco é o femia, e que hai bubinas que se as arrimas ao oído podes escoitar o ruído do mar, pero tamén unha voz que che di: "Por favor, non me leves para a casa, que quedamos moi pouquiñas, devólveme ao mar". Corvinas estranxeiras e como son as ovas de calamar. Podes descubrir o peixiño que se aguanta boca arriba, pero tamén boca abaixo, porque pequeniño e todo é capaz de vencer a forza da gravedad. O pateiriño rojo sin coselo, o que parece un marciano cas súas anteniñas, o santiaguiño que comías cando eras pequeno, e o pateiro da pata larga que parece un extraterrestre. Vistes como si queremos que haba pulpos grandes hai que liberar os pequenos. Que os dragoncillos non só escupen lume, sino que tamén os hai no fondo das rías. Como aletean as raias mosaico tras ser liberadas das redes para que se recupere a especie. Vístedes como é unha faneca brava, e que non é o mismo un rodaballo que un San Martiño, que un pinto, que un curubelo ou que un pequeno sargiño, e que da mesma maneira tampouco é o mismo un furtivo que un mariñeiro. Enseñeivos o berberecho gigante e tamén a madrenla, que recorda o dragón de Son Goku. Vístedes as ofiuras misteriosas e elegantes, e que no fondo do mar todas as súas criaturas, sean bonitas ou non o sean tanto, todas son importantes. Presenteivos ao escorpiato, o monstro cabezón que ten o interior da boca azul. E como non, liberamos o cabaliño de mar sobre o que Poseidón surca os océanos para que as rías gallegas sean cada día máis e máis bonitas. Porque o mar e os peixes en Galicia son como un tesouro que podemos disfrutar ao velos, pero que tamén temos o privilexio e a responsabilidade de coidalo entre todos.